Bos días, Noelia. Bueno, antes de nada, facer un inicio protocolario obligatorio, agradecendo a Javier o esforzo por a organización deste seminario, que esperemos que sirva para algo no futuro. Felicitar a exposición de Javier, felicitar de antemano as exposicións das minhas compañeiras de mesa redonda. Por último, felicitar a María por a súa presentación e por o esforzo tamén posto neste proxecto. Ben, a min me encomendaron a faceta de, explicar en dúas partes as boas prácticas que se fan na Diputación en canto ao tema este da pegada de carbono. Entonces, yo voy a explicar, está dentro de unos objetivos, los beneficiarios, lógicamente, son los técnicos o alcaldes de esta provincia. En principio, lo voy a partir en tres partes, dúas pensadas nas boas prácticas que se fan nesta Diputación desde fai tempo, e unha última parte, pues, trasladada aos concellos e de cara a mirar de cara ao futuro a ver que podemos facer. Decir, que, agradecerlle, se mal non he contado, os 18 concellos representados neste seminario, agradecerlle que estén aquí e, de alguna maneira, criticar que os outros que estaban invitados a este seminario non estén, porque consideramos que é moi importante estar unidos nestas fases, nestes tempos, por culpa de todas as accións previstas no futuro que se poden facer. Bien, empezando coas boas prácticas desta Diputación, vou a falar da mobilidade e segundo a enerxía. En cuanto a mobilidade, bien, fai uns anos encontrámonos coa faceta de centralizar, todas estas actuacións van encamiñadas, conseguimos os objetivos de reducir as emisións de gases de efecto invernadeiro, lógicamente porque foron satisfactorias. Encontrámonos que todo o parque móvil de maquinaria da Diputación non se encontraba centralizado. Desta maneira, había unha parte da maquinaria do parque móvil nunhas naves arrendadas, con o cual tiña un problema económico eso, máis un problema de centralización. Tamén tiñamos arrendadas plazas de garaxe no centro da cidade para que os traballadores viñeran aos edificios administrativos a diferentes reunións ou diferentes temas. E despois tínhamos unha parcela no polígono San Ciprián que estaba pouco utilizada. Entón decidimos centralizar todo no mesmo sitio. Que conseguimos con eso? Pois con unha pequena inversión, que, en principio, gracias ao esforzo de moita xente na Diputación, pudose conseguir. Gracias tamén a algúns que nos criticaron esta actuación porque iba a ser moi cara. Eu demostreille que, desta maneira, a día de hoxe xa está amortizada toda a inversión. Temos no polígono industrial de San Ciprián de Viñas todo o parque móvil centralizado. Entón, despois de eso, podemos encarar novas actuacións, como pode ser o tema de centralizar tamén o tema do combustible. Agora mesmo, antes botábase combustible en todos os estacións da provincia de Ourense onde tocaba. Ora, mediante concursos, temos uns descontos e, lógicamente, hai un aforro económico considerable porque están cerca de onde é o noso centro de traballo do parque móvil. Seguidamente, outra actuación que se levou a cabo, cando xa tiñamos todo o parque móvil centralizado, lógicamente pensamos en reestructuralo de maneira de que tiñamos que estudiar o funcionamento de todo ele. Entón, sacamos a conclusión de que podíamos facer un proxecto futuro de renovación de flota e ao mesmo tempo de reducción. Isto conseguiuse xa no ano 2012. Entón, o que fixemos é adquirir 10 novos vehículos e dar de baixa 29 vehículos que podedes ver da calidade que eran os vehículos. Con lo cual, aquí vedes que hai un beneficio económico, hai un beneficio en cuanto ao medio ambiente e, sobre todo, hai un beneficio en cuanto á seguridade do traballador, porque uns frente a outros a seguridade se ve claramente. Poño aí un dato contrastado con números de que, debido a esta actuación, desde o ano 2012 conseguimos cada ano unha reducción de 1,5 toneladas de CO2, que, de alguna maneira, é o objetivo deste proxecto, reducir as emisións de CO2. Despois desto, se nos ocurriu
de que hoxe en día non podemos vivir sen a automatización das cousas. Entonces, decidimos instalar e implantar unha plataforma de xestión de flotas dentro da Diputación, que, como podedes ver, os obxectivos principais eran estes: saber todas estas indicacións que vedes aí, e con eso nosotros cada día podemos sacar conclusións de posibles incidencias que podan ter na flota en toda a provincia e poder arranxar todas esas incidencias. Seguidamente, vos podo enseñar, porque iso xa está implantado, un pantallazo de esa plataforma onde podedes ver que hai toda a información dos coches, dos vehículos, podes ver en que situación están, cando deixaron os coches, en que centros de traballo están os coches. Tedes aí na esquina superior dereita un exemplo dun coche dun día que foi a Xinzo e volveu. Tedes aí todo, con as pestañas de arriba podemos obter todo o estado dos coches, o historial dos coches, informes dos coches, de alguna maneira que de cara a que podemos conseguir poder saber se o traballador fai unha conducción eficiente ou non do vehículo. Seguidamente, tamén equiparado á flota de turismos, tamén temos o Servicio de Recollida RSU na Diputación, en competencia delegada, e temos unha amplia flota de equipos que vimos que era posible tamén en el plan de movilidad incluirlo e facer a mesma actuación de renovación e reducción de flota. Renovación de flota cada ano faise como programa estratégico, pero o ano pasado fixemos unha reestructuración de toda a flota para conseguir facer optimización de rutas. Entonces podemos conseguir que fixemos a actuación da reducción de toda a flota en 12 camións. Adquirimos 2 e reducimos en 12 camións. Que conseguimos con isto? Volvemos ao mesmo. Seguridade para os traballadores, porque os camións son novos frente aos vellos que podedes ver aí. Os novos camións son motores máis eficientes e cumplen unhas normativas que non cumplen os outros, con lo cual estamos cumplindo os obxectivos da reducción da pegada do carbono, e ao mesmo tempo estamos reducindo en datos contrastados 1,65 toneladas de emisións de CO2 cada 2 camións. Se os multiplicamos por 6, que son 12 camións, conseguimos casi 10 toneladas de emisións de reducción de emisións de CO2 ao ano, facendo o mesmo traballo. Mismamente, temos dentro do plan de mobilidade unha plataforma, igualmente que para a flota de turismos, témola para os equipos de RSU, e podedes ver aí uns pantallazos que en que consiste, vamos a ver, a lo mejor alguna xente pensa isto é un programa de ordenador que se fai, que se ve, pero que non hai ninguna conclusión e non se fai nada. Pois sí que se fai. Dentro da Diputación temos un xestor de flota que todos os días revisa todos os traxectos dos equipos de RSU que fan dentro da provincia. Como podedes ver, hai unha especie de tabliña onde ves uns colores rosas e uns colores verdes, onde podemos ver toda a actividade que fan os camións ao día. Dentro desos colores podemos ver cando o coche está ao ralentí, cando o coche está funcionando, cando o coche está facendo diversas actividades. E desa maneira podemos ver as incidencias que hai no coche, no equipo de RSU, con lo cual podemos sacar conclusións e facer melloras no servicio. En cuanto a máis cousas sobre o plan de mobilidade, dentro do negociado de formación formamos os traballadores en cuanto a todos estes cursos, en cuanto ao manexo dos equipos de RSU, en cuanto a técnicas de conducción segura en turismos, en 4x4, en manexo de vehículos para a campaña invernal, en manexo de maquinaria de obras públicas e, sobre todo, tamén nos certificados de capacitación profesional que é necesario que teñan os choferes hoxe en día, que o pon de obrigatoriedade o Ministerio de Fomento. E a maiores, por último, no plan de mobilidade temos, non é que sexa un proxecto, pero é como unha sensibilización, como unha actuación a maiores, que conseguimos que, gracias á reestructuración e centralización do parque móvil, podemos facer a actuación do vehículo compartido. Que é isto? Antes cada un iba no seu coche para o seu centro de traballo, e agora tendo todo centralizado,
buscamos a maior optimización das rutas para que vayan en coches compartidos e, lógicamente, se gaste menos en beneficio económico e, sobre todo, en beneficio do medio ambiente, porque pode ser ben nas ilustracións que se aforran un 75% o tema das emisións de CO2. A maiores, non está aí, pero, lógicamente, como o centro de traballo está no parque no polígono industrial de San Ciprán das Viñas, fíxose a sensibilización do vehículo compartido para todos os traballadores. Estamos a unha media de son 200 coches os que antes subían para arriba e agora os que viven en Ourense comparten o coche. Eles non só polo beneficio do medio ambiente, máis polo beneficio económico porque por outra cousa. Pero, bueno, polo menos se consigue que os traballadores compartan o vehículo. Bien. En cuanto a enerxía, tamén relacionado con a reducción de la pegada en carbono, podemos decir que na Diputación temos infraestructuras enerxéticas, como podedes ver, temos aí en tema de fotovoltaica, enerxía limpia, temos 5 instalacións que que están postas en marcha, pois a produción total, pois a veces hai megavatios, que implicou a reducción de emisións en 80 toneladas. Vale. E despois esa energía mini-eólica está posta en marcha este ano, temos 4 instalacións, pero estas non son de vertido á rede, son un autoconsumo parcial, quere decir que cando a instalación que receptora está funcionando, reciben producción de instalación mini-eólica e cando non están funcionando e a instalación de producción mini-eólica está producindo, vierte a rede. E temos unha estimación de que vai producir o ano 16 megavatios, o que implica unha reducción de 4 toneladas de emisións de gases de CO2. A maiores, temos un proxecto en 2 fases, o do 2013 xa está acabado, o 2014 vamos a comenzarlo agora, de renovación de iluminación interior nos edificios de Diputación. Como podedes ver, para non alargarme, vanse cambiar en total 1.100 luminarias dentro da Diputación, cambianse luminarias que eran antigas e obsoletas ou que gastaban moito, por luminarias de menos consumo, máis eficientes, producen, lógicamente, outro beneficio económico e outro beneficio no medio ambiente. Con beneficio económico porque o consumo se reduce en 107.000 kWh, o que repercute no consumo eléctrico na factura eléctrica, e, lógicamente, nunha reducción de 42 toneladas de emisións de CO2 ao ano. A maiores, vense facendo dende fai 3-4 anos, facemos un estudio exhaustivo diario da facturación eléctrica dos suministros da Diputación. Como podedes ver, temos 53 suministros en baixa tensión e 5 en alta tensión. Mais, como podedes ver nas tablas de consumo, máis nos fixamos nos suministros 2, que son os suministros en Mercado Libre, que son os que se consumen máis. O ano pasado, facendo un estudio exhaustivo desas facturas, sen facer ninguna inversión, solamente mirando e devolvendo as facturas á comercializadora que están mal e facendo algún arranxo de cambio de tarifas, algún tipo de actuación máis, digo, sen ninguna inversión, vamos a ter un aforro do 9,2% dentro do estimado para o ano 2014. Bien. E agora empezo cos concellos. Bueno, isto é un proxecto, estudio empezado por área de medio ambiente que esperemos que haga o seu fruto en el futuro e viene a decir un pouco lo que decía Xoán Vázquez ao principio. Deixémonos de historias, a problemática, unha das problemáticas grandes que teñen os concellos é o alumbrado público, as facturacións eléctricas, dentro de outros problemas. Entonces, hai que botar a culpa a todo o mundo, a nós tamén, aos técnicos de Diputación tamén. Entonces, hai que traballar na mesma línea. Falaba dos proxectos Smart Grid e todas esas historias. Bueno, pues, se miramos todos en esa línea, obteremos moitos beneficios e fondos que poden repercutir en os concellos. Que idea temos? Pois, bueno, a idea, toda basada na rede de municipios, sobre todo nos principios que rixen o Pacto de Alcaldes e as estrategias 2020-2020, actuando como estructura soporte a Diputación, queremos que unificar criterios en todos os concellos en cuanto
a instalacións eléctricas, a alumbrado público, etc. Que podemos aportar? Pois os 4 hitos que vedes aí, pois hai que racionalizar as enerxías. A Diputación ten un equipo experto, sobradamente experto, que pode asesorar en temas eléctricos aos concellos. Lóxicamente, se llegamos ao buen termo, teremos beneficios de seguridade, de calidade do medio ambiente, e buscaremos métodos e ferramentas posibles para que llevar a cabo este proxecto. Bien, ten dúas fases. Unha, a iniciada xa, que é o circuliño que vedes aí, que é un estudio breve inicial sobre como está o Concello hoxe en día en cuanto a electricidade, facturación en euros de 2013, facturación en euros de 2014, 2012, ver que é para o alumbrado público, que é para as instalacións municipales, que está adicado a mantemento, que é moi importante, que xa teño datos contrastados que non parecen moi lóxicos. Entonces, o que presentaremos un informe de cara a avaliar ou ver a situación de cada concello, se é posible, presentarlo a cada concello e buscar alternativas para solucionarlo. E o modelo que pretendemos facer é o modelo que vedes ao lado das 5 prestacións, P1, P2, P3, P4, P5. Como podes ver, a P1 é a xestión enerxética. A P1, resumindo, sentarse coas comercializadoras e non é negociar, é dicir o que teñen que facer, porque se están pasando un huevo hablando mal e claro. Non, un exemplo da Diputación, este ano vai unificar criterios. Non, é verdade, vamos a ver, en cuanto ao mercado libre, tú tan solo pones unha tabla todos os suministros eléctricos que hai e ves que los términos de potencia cada uno tiene un coste distinto. Y parece ilógico, si es una misma comercializadora, ¿por qué no pone la misma tarifa a los mismos precios? Pues no, porque no les da la gana. Entonces, pues, es un toma y daca con las comercializadoras, al final te amenazan con cortar el suministro, le dices que lo corten, que no pasa nada, que lo corten, pero al final no hacen nada de eso. Entonces, bueno, tenemos que ser fuertes y la P2 es mantenimiento, es hacer unos buenos mantenimientos preventivos y correctivos en las instalaciones ya existentes. La P3 es una garantía total de todo lo que se ponga nuevo, que de alguna manera se vea de que si hay algún error que se corrija. Y la P4 y la P5, que van conjuntas, es establecer unos hitos para poder mejorar las instalaciones existentes. Pongo aquí una tabla, resumen de cómo va el estudio, todavía me falta mucho, es todos los concellos que ya me dan algún dato, y la última columna podéis ver lo que supone en euros habitante el coste del alumbrado. Voy a decir una cosa aquí, pero va a quedar aquí en esta sala, no quiero decir nada más, y si alguien me dice algo alguna vez, yo lo negaré. Igualmente que hay un coste o hay una tasa por outros servicios públicos, como pode ser o recollida de lixo ou a tasa da auga, porque non hai unha tasa en los públicos. Xa lle dixen que isto queda aquí, non me dixen. Entonces, bueno, lógicamente, neste estudio podedes ver, bueno, salen xa os euros habitantes, é digamos que un dato moi claro que se pode fixar como indicador de cara a un futuro, se se hacen novas actuacións, pois de que ese dato de euro habitante poda baixar. Bien, seguindo co mesmo, dentro deste sistema de gestión de enerxía provincial, lógicamente hai que girar ou hai que encaminarse a ordenar, regularizar moito o tema das instalacións eléctricas. É separado en dos cousas, alumbrado público e instalacións eléctricas municipales. E como podedes ver, pois, facer todo isto que se indica aquí, inventarios, mapas lumínicos, facer telexestión, control de gasto, diario, que é difícil. En cuanto a instalacións municipales, que... Aí corta. Bueno, hai que seguir este orden.
E siguiendo e repitiéndome, hai que, nesta última transparencia, quero contar que hai que empezar a profesionalizar o sistema eléctrico provincial. Que quere decir? Hai que olvidarse das inspeccións in situ, hai que olvidarse das documentacións en papel, hai que olvidarse de los niveles de iluminación exigibles pelos vecinos, lecturas de consumo estimadas por culpa de que hai outras cousas que non son alumbrado público, por exemplo, que están conectadas, e hai que xirar todo a monitorizar todos eses datos para conseguir obxectivos. Con o cual, dende aquí, prestámonos para, primeiro, presentar ese estudio, ese informe, a ver que conclusións dá, enseñarlos a todos os concellos, mirar a ver de que os concellos unifiquen entre eles e trazar proxectos para renovar e que se aforren moitos cartos en temas de... E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Miguel. Pasamos a segunda parte da mesa redonda, a presentación da boa práctica levada no Concello da Merca por parte da teniente de alcalde, Josefina Carrera Carrera.